Buenos días, señoras e señores diputados, medios de comunicación, público que nos acompaña, funcionarios da Casa. Benvidos todos. Imos dar comezo a esta sesión extraordinaria con un único punto na orde do día que toma de coñecemento polo Pleno da renuncia presentada por don José Tomé Roca ao seu cargo de Presidente da Diputación de Lugo. Señor Secretario, proceda.
Sí, o único punto da orde do día é a toma de coñecemento polo Pleno da renuncia presentada por don José Tomé Roca o seu cargo de presidente da Deputación Provincial de Lugo e da non adscripción ao Grupo Provincial Socialista e a adquisición da condición de deputado non adscrito. Moi ben. Moi ben, pois moitas gracias, señor secretario. Brevemente, unha pequena comunicación de presidencia antes de levantar a sesión. E quero manifestar a grandísima honra que supuxo para min presidir esta institución, como é a Diputación Provincial de Lugo, dedicándolle intensamente estes 6 anos e medio da miña vida para servir os intereses da provincia de Lugo, de todos e todas as veciñas, cunha implicación e dedicación que creo, humildemente, que está fora de toda dúbida, con acertos e con erros, pero fora de toda dúbida esa dedicación, desenvolvendo as miñas funcións con total transparencia e respecto absoluto aos principios éticos e dereitos constitucionais de cantas persoas compartiron comigo estes anos. Tiven o prazer de presidir un goberno exemplar entre PSOE e BNG, tanto no traballo diario como na relación humana, respectando os acordos e a independencia de cada parte do goberno. Quero agradecer a todos os traballadores e traballadoras da Casa a súa colaboración, o seu traballo, o seu esforzo na acción de goberno, dende os xefes de servicio ata o último funcionario, e pídolles que continúen con ese mesmo espírito no futuro. Do mesmo xeito, tamén quero mostrar o meu agradecemento aos asesores e asesoras que sempre estiveron onde facía falta e, por suposto, os compañeiros e compañeiras que me teñen demostrado a súa lealdade. Igualmente, quero recoñecer o traballo dos medios de comunicación que desenvolveron a súa labor nesta provincia, que informaron dos asuntos desta Casa e polo trato persoal que me dispensaron durante estes anos, que sempre foi respetuoso. Espero e lles quero pedir humildemente que, cando todo isto se aclare e se demostre a miña inocencia, coa mesma profesionalidade e co mesmo rigor informativo, deixen ben claro que son inocente, que todo isto é falso e que obedece a cuestións políticas supraprovinciais, onde eu nin era o único, nin era o especial obxectivo, ou principal obxectivo. O dano está feito. O dano persoal, o dano político, o dano familiar, o dano social. Xa non ten volta atrás. A pesar da injustiza, que quedará en evidencia no seu momento, porque quen nada fixo, nada ten que temer. Se en algún momento dos debates alguén puido sentirse ofendido, vayan por diante as miñas disculpas. E só me queda facer 3 afirmacións con rotundidade. Primeira, son inocente. Segundo, a presunta denuncia é falsa. E terceiro, non pararei ata descubrir que é o que hai detrás. Nada máis, moitísima saúde e feliz ano 2026 e moitas gracias a todos. Levantamos a sesión.
señores diputados, señoras deputados, público que nos acompaña e prensa que nos acompaña. Damos comenzo a esta sesión ordinaria do pleno de hoxe co primeiro punto que... A aprobación se procede da ata da sesión ordinaria celebrada o día 25 de novembro de 2025. Algunha alegación? Pasamos á votación. Votos emitidos 25, todos a favor, apróbase a acta da sesión anterior. E pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a proposta sobre as bases dos anexos do Plan de Diputación 2026. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Luís Fernández Guitián e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Por parte do Grupo Socialista, ten a palabra Pilar García Porto. Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, señor presidente en funcións. Antes de comenzar coa miña intervención, quero aproveitar para felicitarlles o Nadal a todos os deputados e deputadas que conformamos parte deste pleno, así como a todas aquelas persoas que nos siguen a través dos medios de comunicación, do propio streaming da Deputación Provincial e o público que nos acompaña, así como todos os representantes e membros de medios de comunicación que hoxe están tamén aquí con nós. Ben, como todos vostedes saben, a Deputación de Lugo ten como ferramenta básica de cooperación cos concellos o Plan Deputación, que este ano vai a inxectar un total de 22 millóns de euros, na provincia de Lugo, un total de 22.250.000 euros en concreto. Esta, como dixen, é a ferramenta de cooperación económica e técnica entre a institución provincial e os concellos máis importante, que, ademais, para o reparto de fondos, realízao con criterios obxectivos, permitindo ás entidades locais traballar en tempo e forma para conseguir os seus obxectivos ao longo do ano ao que pertence ese plan de Deputación. É unha ferramenta de cooperación económica e técnica que utiliza criterios obxectivos, como lles acabo de dicir, e que en concreto son a poboación, o índice de envellecemento ou a dispersión territorial, mantendo ademais un absoluto respecto á autonomía municipal. Isto quere dicir que os concellos organizan e distribúen os fondos en función das necesidades que cada un ten. Isto vai a permitir que a totalidade dos 67 concellos desta provincia poidan desenvolver actuacións en materia de infraestructuras, en creación de emprego, que ademais permita tamén executar melloras para os veciños e veciñas, no servizo de axuda no fogar, en actividades, en eventos, na administración electrónica ou mesmo en protección civil. Dende a Deputación de Lugo damos así resposta ás situacións e necesidades concretas de cada un dos 67 concellos da provincia, reforzando a propia autonomía, xa que cada un dos diferentes gobernos locais son os que deciden como, cando e en que queren investir estes fondos que proveñen da Deputación de Lugo. Polo tanto, dá resposta á administración máis próxima aos veciños, aos concellos, a esa administración a que os veciños se dirixen cada vez que teñen un problema ou que necesitan que alguén se preocupe por algunha necesidade ou algún servicio que necesitan. Este é xa o sexto ano consecutivo que dende o Goberno da Deputación sacamos adiante o Plan Único no exercicio anterior ao seu período de vixencia. Isto é importante porque permite que as entidades locais planifiquen as accións municipais con maior antelación, que se poda traballar con máis previsión e tempo, de forma que estes recursos sexan mellor aproveitados en beneficio dos veciños e veciñas
desta provincia. A partir de agora, e contando con que hai máis tempo para preparar esas inversións, contaremos, dende a publicación no Boletín Oficial da provincia, con un total de un mes para presentar os proxectos. E pola miña parte, neste primeiro punto, pois nada máis. Moitas gracias. Grazas, señora Porto. Por o Grupo do Partido Popular, o señor Ameixide ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Comezar tamén, evidentemente, felicitando o Nadal e o próximo ano para todos os deputados e os que nos acompañan hoxe neste pleno que, por desgracia, é noticia por cousas que non nos gustaría que despois comentaremos en seguintes mocións. O Plan de Diputación é probablemente a ferramenta máis xusta que ten esta Deputación para colaborar cos concellos. Probablemente a única ferramenta xusta que ten para colaborar cos concellos. Unha ferramenta que, sendo xusta, é tamén mellorable. É mellorable porque, evidentemente, hai puntos nos que se pode axustar, mellorar ou facer máis flexible para os propios concellos. É un instrumento, en primeiro lugar, obligatorio. Por tanto, non presuman da xenerosidade, porque ni moito menos é xenerosidade, é unha obligación que ten a Diputación Provincial colaborar cos concellos e ter un mecanismo deste tipo precisamente para colaborar. É un mecanismo que, ademais, se implementou cando nesta institución se podía debater ou se podía falar ou se podía chegar a acordos. Concretamente, isto é fruto dun acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista en uns anos, cando había o frente desta institución un presidente que efectivamente tiña ganas de traballar pola provincia, tiña ganas de escoitar, tiña ganas de chegar a acordos e de buscar beneficio para a provincia en lugar de buscar beneficios persoais ou réditos para os amigos. É mellor non pensar en algún dos beneficios que se pensaban acadar desde esta institución. Froito dun acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista no que no seu momento tampouco estaba o BNG, porque naquel momento o BNG, hai que recordar, que se fora do goberno, por moito menos do que estamos vendo estes días, por bastante menos, forase do goberno, e daquela semella que sí que había algo máis de coherencia en algún partido dos que están hoxe aquí. Hoxe van ter un dilema no BNG tamén, escoller entre moqueta ou coherencia, a ver como salen del. Este plan ten unha cuantía de 22.250.000 euros. Unha cuantía insuficiente, unha cuantía mellorable, unha cuantía que se pode incrementar e ten outros aspectos a mellorar. Falamos deste plan na última ronda de reunións que tivemos cos alcaldes e voceiros desta provincia e volvíamos a coincidir todos na necesidade de mellorar este plan. Melloralo, en primeiro lugar, como digo, ampliando o seu crédito, e, en segundo lugar, flexibilizando o seu uso. Ampliando o seu crédito porque este plan medra un 1,14% fronte a un orzamento que medra un 3%. É dicir, a terceira parte crece a terceira parte do que crece o orzamento. Este plan sube menos do que sube o coste da vida, o que sube a inflación. Por tanto, ao final, o que fai é aos concellos facer perderlles poder adquisitivo ou, de algún xeito, poden facer menos cos cartos ou coa axuda que se lle ofrece dende a Diputación. E, ademais, evidentemente, quedan tocados os concellos máis pequenos, porque, casualmente, os concellos aos que se lles baixa o plan de Diputación este ano son os máis pequenos da provincia, porque hasta nese punto é necesario mellorar a redacción destas bases. Nos propoñíamos, para estes orzamentos, como ben saben, incrementar en 10 millóns de euros a cuantía deste plan de Diputación. E, ademais, decíamos de onde había que sacalos. Había que sacalos dos 14 millóns de euros que este ano adicaron ata a día de hoxe non sei, na Xunta de Goberno, que tivo a necesidade de presidir o señor Tomé inda fai uns minutos, non sei se houbo máis convenios a dedo, pero ata hai uns minutos vostedes repartiran, como digo, 14 millóns de euros. A razón de 11,6 millóns de euros para o Partido Socialista, o 1,5 para o BNG, e, esta vez non podo decir un 0% para o Partido Popular, porque houve un 0,1% para un concello gobernado polo Partido Popular, o Concello de Viveiro, concretamente 40.000 euros para sufragar os gastos do Belén que históricamente se celebra ali.
Pois miren, deses 14 millóns de euros podíamos quitar 10 e repartilos de xeito transparente, homoxéneo, coñecido, público e absolutamente regulado a través do Plan de Diputación. E ainda lles quedarían 4, porque evidentemente tamén entendemos que como goberno se poden negociar convenios ou que hai que atender a necesidades extraordinarias e xustificadas que serían dignas de atender. E despois falaríamos tamén de flexibilidade para poder asumir gastos correntes ou outro tipo de intervencións que sí pagan cos convenios e que non permiten co Plan de Diputación. Grazas, señora Meijide. Por o grupo dos non adscritos, señor Tomé. Intervén, non intervén. Ten o segundo turno de palabra Pilar García Porto. Ben, señora Meijide, nada novo no horizonte. Vostede ven aquí co mesmo de todos os anos, eso sí, dando ao longo dos anos máis voltas que unha noria con respecto a este plan único, a este plan de Deputación, porque primeiro atribuíanlle os méritos á súa voceira, a esa que pasou tamén 4 meses na presidencia desta institución. Despois, agora veñen e atribúenllo a un presidente socialista. Non sei se intentan dicirnos algo con isto. E polo medio denostaron o plan, aplaudírono. Gústalles ou non lles gusta? Eu creo que no fondo non lles gusta, señora Meijide, porque vostedes non se aplican o conto ali onde gobernan. Fíxese. Gobernan na Xunta de Galicia. E os fondos que destinan a esta provincia son máis ben escasos. E non só iso, cargan os concellos máis pequenos desta provincia con competencias, é dicir, con responsabilidades tamén económicas que nos desbordan como concellos. Falemos do SAF. Nesa rolda de alcaldes fala vostede do Servicio de Atención ás Persoas Maiores no Fogar, que temos que asumir os concellos nesa porcentaxe tan elevada, no que a Xunta de Galicia non é quen de chegar a un acordo coa FEGAN en beneficio dos veciños e veciñas. Señora Meijide, vostedes cargan con absoluta deixadez responsabilidades nos concellos máis pequenos hasta o punto de que na COVID foron quen de cargarlles os concellos a desinfección dos colexios. Eu recordo eso, señora Meijide. E mire, fala vostede da necesidade de mellorar. Poderíamos melloralo, incluso poderíamos manter as inversións para os concellos. Sabe cal é o problema? Que a Xunta de Galicia con esta provincia non ten compromiso. E, polo tanto, esta institución está asumindo competencias e responsabilidades que son propias da Xunta de Galicia. Vostede sabe canto consumimos económicamente cada ano nas residencias que prestan atención aos maiores desta provincia que a Xunta de Galicia ten absolutamente abandonados dende fai anos. Debería de plantexarse estes temas. E logo, hai que falar tamén de que é unha ferramenta xusta, por suposto que sí, pero vostedes non a aplican onde gobernan. Mire, na Deputación de Ourense ampliárono un pouquiño porque eu creo que os colores xa se lles estaban subindo moito. Pero é que pola contra na Deputación de Pontevedra, desde que están gobernando, reduciron o plan de Deputación. E na Xunta de Galicia non o teñen, siquiera. Polo tanto, señora Meijide, as súas palabras resultan pouco creíbles a todos os efectos. E por outra banda, e sábeno ben os alcaldes, usted ao millor non tanto, a cooperación dende esta institución é transversal. Non só é o plan de Deputación, é o conxunto dos servizos técnicos desta casa o que está a disposición dos concellos desta provincia. Moitas gracias. Grazas, señora Porto. Segundo turno de palabra para a señora Meijide. Moitas gracias, señor presidente. Evidentemente, novidades en canto ao plan de Diputación poucas podemos decir porque segue sendo o mesmo e segue adolecendo dos mesmos problemas que o último ano, exactamente dos mesmos, de que non se lle dá flexibilidade ao seu uso, pode falar cos alcaldes que me acompañan, que son coñecedores, igual que vostede, que é a alcaldesa, tamén, de que se podería dar moita máis flexibilidade para o uso destes recursos. Por certo, flexibilidade que sí que conceden os seus convenios a dedo para pagar sobresoldos a alcaldes, para contratar actuacións do que se lle ocorre a calquera, para comprar autobuses, para financiar fundacións ou para poder financiar as ocurrencias calquera de calquera alcalde, eso sí, do Partido Socialista desta provincia. Sí, para eso, evidentemente, sí que son flexibles. Pódense incrementar os fondos, é o que lles decimos tamén, hai de onde sacar, perfectamente.
Pero novidades, evidentemente, non pode haber, porque siguen cometendo exactamente os mesmos erros. Novidades, comprenderá que nesta Diputación non necesitamos máis que as que temos. Non sei se vostede quere máis, pero a min créame que como cidadán da provincia de Lugo estou asqueado das novidades que estou coñecendo precisamente nas últimas semanas deste goberno ou de quen lideraba e de quenes lideraban, inclúa vostede, esta institución. Por tanto, vexo que agora incorporou a un voceiro adxunto, a un presidente na sombra, a un presidente inspector da Diputación ao seu lado. Vemos que sigue sendo o mismo, sigue intentando manter o control. Vemos que nin sequera intentan ocultarse, que directamente o poñen xa liderando o seu propio grupo. Evidentemente vemos que sigue todo igual ou pretenden que siga todo exactamente igual despois dos feitos que coñecemos. A verdade é que o Partido Socialista non deixa, bueno, si que lles queda algo xa de Partido Socialista, non deixa xa de sorprendernos nesta institución. Non sei que teñen pensado facer os señores do Bloque Nacionalista Galego, porque a verdade é que aguantar con isto hai que ter moito aguante. Non sei o que van a facer. Repito, hai que incrementar os fondos deste plan. Repito, hai que flexibilizar o uso destes fondos para os concellos. E repito, nós evidentemente creemos que este plan de Diputación é a ferramenta máis xusta para o reparto, pero creemos que hai que mellorala. Por iso nos vámonos a abster, porque creemos que é susceptible de mellorar para os próximos anos. Pero, bueno, aínda así, entendemos que é algo positivo, entendemos que é algo que ven a colaborar e que necesitan, como auga de mallo, os concellos, pero que, como digo, para o ano que ven deberían melloralo. Non sei se o presidente que veña, ou a presidenta, ou quen lle toque gobernar a partir do día 14, terá en consideración esta posible mellora. Grazas, señora Meijide. Turno de peche para a señora Porto. Ben, señora Meijide, dos seus ascos xa falaremos máis adiante, non se preocupe. Aconsellolle que utilice un pouco máis a palabra presunto, porque a utiliza pouco. A partir de aí, eu direille que teño un exemplo claro que eu vivín en primeira persoa nesta institución, que foron 4 meses de goberno do Partido Popular, nos que a súa presidenta naquel momento repartiu 5 millóns de euros, a dedo, eso sí foron a dedo, para concellos do PP en 4 meses, deixando sin realizar inversións previstas. E deulle 16.000 euros ao Concello de Cervantes para dicir que tamén lle daba o Partido Socialista. Eso é gobernar. Pero vostede o que predica aquí non o practica fora. É dicir, aquí pide incremento, e na Diputación de Pontevedra reduce, e na de Ourense casi non hai nin plan de Deputación. Pero voulle dicir máis. O plan de Deputación subiu 250.000 euros este ano, e é a ferramenta, como lle dixen ao principio, que ningún alcalde negará que é a máis útil para calquer concello, porque son os únicos fondos que sabemos que vamos a ter seguro para prestar os mellores servicios e de maior calidade aos nosos veciños e veciñas. Grazas, señora Porto. Ben, antes de pasar á votación, eu creo que, como decía a señora Porto, pois é importante que se aprobe hoxe o plan de Deputación, no que non só seguimos dotando de máis recursos, sino que nos comprometemos ás queixas que facían os alcaldes en tempos pretéritos de que a veces chegaba tarde e xa hai tempo que corriximos eso e apróbase antes de que comece o ano para que se sea unha ferramenta útil e áxil para estes concellos. Señora Meijide, eu vexo que vostede sí que non cambia o pé, porque decir que esta ferramenta non é flexible só se pode achacar a que vostede non pasou nunca por un goberno, porque senón vexa calquera outra subvención ou axuda que poden recibir as entidades locales e falaremos de flexibilidade. E xa, para cortarlle xa, porque xa vexo por onde vai ir toda a mañá, leccións do Partido Popular. O Bloque Nacionalista Galego, ningunha. Nin de coherencia, nin de feminismo. Vostedes pactan con os que negan a violencia de xénero, así que teñen un grupo composto só por homes, así que deixe xa esa retaíla que lle vai durar todo o pleno, pero xa lle digo que o Bloque Nacionalista Galego leccións do Partido Popular non acepta ninguna. Así que pasamos á votación.
Votos emitidos 25, votos a favor 13, abstencións 12. Queda aprobado o Plan Diputación 2026. Ben, pasamos ao terceiro punto de orde do día, que son as reclamacións administrativas, o Orzamento Xeral do 26 e a aprobación definitiva, si procede. Ten a palabra a señora Carmela López, por o Grupo Socialista. Ditamen da Comisión, disculpen. A Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación se procede. Grazas. Ahora sí, ten a palabra a señora López. Gracias, presidente. Bo día, compañeiros e compañeiras deputadas, prensa que nos acompaña hoxe, persoal desta casa e a todo o público asistente hoxe aquí neste salón plenario e aos que nos siguen por redes sociais. Hoxe traemos a este pleno a resolución da única reclamación presentada ao Orzamento Xeral desta casa para o ano 2026. Como ben saben, foi formulada polo Sindicato Comisións Obreiras. Traemos, ademais, a conseguinte aprobación definitiva do orzamento. Quero empezar deixando algo fundamental que penso que todos temos que valorar, é que estamos ante un procedimento absolutamente garantista, rigoroso, conforme á legalidade. Este orzamento foi aprobado en tempo e forma en novembro do 25, foi exposto ao público, conforme marca a lei. Dentro do prazo legal, presentouse esta alegación de comisións obreiras, foi analizada por detalle por esta casa, polo Servizo de Recursos Humanos en concreto, emite un informe xurídico que obra no expediente, é un texto que con claridade o que di é que non concorre ningún vicio de nulidade, nin se incumpriu ningún trámite legal, polo que procede a súa desestimación. A reclamación céntrase basicamente en dúas cuestións, que a modificación do cadro de persoal non foi negociada e que esa suposta falta de negociación invalidaría este procedimento. O informe, puiderono ver, é moi claro. Primeiro, di que o cadro de persoal e a RPT son instrumentos completamente diferentes. O cadro de persoal é un instrumento orzamentario, está vinculado ao capítulo 1 e forma parte da potestade da autoorganización desta casa. Segundo, a normativa básica, que é a Lei de Bases de Réxime Local e Estatuto Básico do Empregado Público, establece que as decisións organizativas da Administración non son materia obrigada de negociación colectiva. Neste caso, o informe, ademais, acredita que non se modifican xornadas, non se alteran funcións, non se cambian condicións laborais individuais, nin se produce ningunha modificación retributiva directa que exixe a negociación obrigatoria. Terceiro, isto tamén é moi importante, sí que houbo información, houbo convocatoria de mesa xeral de negociación, remitiuse a documentación previa, houbo, evidentemente, posicionamentos distintos dos sindicatos, que é algo absolutamente lexítimo, pero que non haxa acordo non significa, en todo caso, que non haxa unha negociación, como ben sabemos, nin un procedimento claro. Ademais, esta proposta conta co respaldo de outros sindicatos representados na mesa e Comisións Obreiras en aquel momento non presentou propostas alternativas concretas durante o proceso. Polo tanto, que facemos hoxe aquí? Pois non é outra cousa que defender a legalidade, a seguridade xurídica e a capacidade desta Deputación para organizar os recursos humanos con responsabilidade. Por iso, con base a este informe rigoroso e moi ben fundamentado, propoñemos o seguinte. En primeiro punto, desestimar esta reclamación presentada e, segundo, aprobar definitivamente o Orzamento Xeral da Deputación para 2026. Moitísimas gracias. Grazas, señora Carmela. Por o Grupo Popular, ten a palabra o señor Ameijido. Moitas gracias. Se me permite, señor Castro, vou comenzar respondéndolle a vostede, porque é o primeiro turno de palabra que teño despois de que dixera que o Partido Popular pacta con quen nega a violencia de xénero. Coletilla que lle queda pouco para poder utilizar, porque vostede terá que dicir hoxe aquí alto e claro Señora Ameijido, se van a pactar.
ten que ceñirse ao punto en debate. Estamos debatindo a aprobación do orzamento. Si vai a pactar con quen Meijide, estou no avisando. Ten que ceñirse ao punto que está en debate, non está en debate o Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, vostede sabe o que ten que facer. Señor Castro, vostede ten que ter claro que cando fala ten que agardar a que lle responda. Isto é un principio de democracia. Creo que o mellor vostede non lle gusta ou non se sente cómodo nela, pero é así. Vostede terá que aclaralo. Terá que aclarar. Poder acusar... Señora Meijide, estoulle dicindo que ten que debatir sobre o punto. Se lle parece ben, ben, e se non retiro o turno de palabra. Sabe perfectamente cales son as normas. Vai ter outros momentos para falar deste tema. Agora, fale do orzamento se lle interesa, se non retiro o turno de palabra. Entendo perfectamente o seu nerviosismo. Eu, no seu caso, estaría tamén, porque ese dilema non vai a ser fácil de resolver. Bueno, pois, cando nos aclaren a que están dispostos a chegar dende o BNG, o que está claro que se estuveron dispostos e están dispostos a seguir cogobernando e negociando orzamentos e votando orzamentos con quenes xa todos coñecemos. Estes orzamentos xa dixemos no seu día que non eran bons para a provincia, que estaban elaborados por un goberno sin ideas, sin ilusión, sin proxectos, sin ganas de traballar pola provincia e por un presidente que parece que estaba a outras cousas e agora o sabemos. Uns orzamentos que suben un 2,8%, pero que conxelan e baixan na práctica o plan de deputación. Uns orzamentos que suben a costa de esquilmar dentro do Goberno Central os veciños da provincia de Lugo e a todos os españois, e iso repercute evidentemente na subida dos impostos que teñen, ao final, que recaen na Deputación Provincial ou que nutren a Deputación Provincial. Uns orzamentos que conxelan na práctica e na realidade o investimento en estradas, en carreteras. Dicen que o suben, pero é mentira. A partida de investimento conxélase. Os orzamentos que na parte de investimentos é absolutamente opaca, non se sabe hacia onde vai, porque son generalidades sin definición concreta. Uns orzamentos que non teñen previsto abrir ningunha das residencias que teñen en marcha, a Pobra de Brollón, Guitirizo ou a Ponte Nova, nin teñen pensado abrir a residencia de Becerrá, os cales aproveito para saudar que estou vendo ali arriba nas bancadas. Moito menos pretenden avanzar na construción das que teñen pendentes e comprometidas en Caurel, por exemplo, en Pantón, en Sabiñao ou en Portomarín. Non apostan polo solo industrial, non apostan polo sector primario e tampouco atenden as reclamacións dos sindicatos. E máis, non se sentan a falar con sindicatos, que non o digo eu, dino os propios sindicatos. Di a deputada que houve negociación. Non, o que houve é unha reunión na que se lle entregou unha documentación e ao final foi un trágala. Toma a documentación, isto que vamos a facer, se che gusta así, e se non, tamén. Hecho, isto foi a negociación que houve, a maneira de entender a negociación do xa expresidente desta institución. Todavía, polo que vexo, compañeiro do Partido Socialista e do Grupo Provincial Socialista, ou polo menos presidente inspectore desta institución. Non se sentaron a negociar, porque, claro, pola porta de atrás, que por como lles gusta facer as cousas, querían colar algunhas modificacións na relación de postos de traballo, nas condicións dos traballadores desta casa. Claro, querían mellorar as condicións laborales de traballadores do Concello, a persona que acompaña a José Tome na portavocía actual do grupo. Querían mellorar as condicións de xente cercana a este equipo de goberno. Podemos incluso decir nomes, pero creo que non é necesario, por prexudicalos. E querían, evidentemente, tamén xerar prebendas hacia xente, evidentemente, cercana a este equipo de goberno. Por tanto, non foi unha negociación, foi un trágala, non tomaron en consideración nin as propostas que lles trasladamos dentro do Partido Popular, nin ningunha asociación, nin ninguna entidade, nin moito menos os sindicatos, que tamén están aí arriba representados, e, por descontado, non son os bons orzamentos para a provincia, porque son os orzamentos froito dun goberno provincial que non ten nin na primeira, nin na segunda, nin na terceira, nin na cuarta, nin na quinta das súas prioridades a nosa provincia. Grazas, señora Meijide. Ten o segundo turno de palabra, señora López. Gracias, presidente.
Señora Meijide, comezou o seu debate non ceñíndose ao punto, senón falando dos orzamentos, algo que xa fixemos en un pleno anterior. Sabe perfectamente como a min que o pleno o que está acordando é algo diferente. Vostede fala dos sindicatos, de que non houbo negociación. Penso que sabe que nunha mesa de negociación non ten por que haber acordo. Sábeo perfectamente, senón todos os alcaldes que teño enfrente seguramente si o sepan. Dice que non se atenden aos sindicatos. Se os sindicatos, en este caso Comisións Obreiras, presenta esta reclamación e hoxe estamos aquí atendendo a mesma basándonos nun informe técnico xurídico do Departamento de Persoal desta casa, como pode vir aquí a outra vez verter contido, intentar moverse sempre no fango, que se vostedes intentaron mellorar por este lado, mellorar polo outro, sin proba ninguna, intentando ensuciar. Eu o que pido é que estamos a piques de finalizar o ano, imos en eses propósitos para o 2026, ser un pouquiño máis responsables con esta institución, ceñirse ao punto, á orde do día, e o que se fale, por favor, que sexa con coherencia e con probas, porque o expediente está perfectamente elaborado e argumentado por técnicos desta casa dos que non debemos desconfiar, me parece a min. Este punto resolve esa única reclamación. Insisto, as decisións organizativas non son materia obligatoria de negociación colectiva. Houbo convocatoria de mesa xeral e agardo que por responsabilidade a votación sexa coherente co punto e voten a favor. Moitísimas gracias. Grazas, señora López. Segundo turno de palabra para a señora Meijide. Non sei se é o mellor momento, señora Carmela, para falar de fango dende a súa bancada, pero bueno, cada un escolle os seus argumentos. Eu, a verdade é que non vou entrar nesa polémica, ni moito menos, que bastante teñen co que teñen dentro do seu propio grupo. Bastante teñen co que teñen. Non fai falta que lles digamos nós absolutamente nada, e iso que aludían a un problema supraprovincial, ou non sei como lle chamaron. Pero sí que collo ese guante de que debemos ser, nesta institución, responsables e dignos. E deixo aí esa reflexión. Bueno, pois evidentemente dixo unha cousa que é certa. Nunha negociación non ten que haber acordo, pero ten que haber negociación. E o que non houbo. Para unha negociación hai que sentarse, falar, e despois o mellor non se chega a un acordo. Pero non chegar cunha proposta cerrada a última hora e sin dar opción a ninguna mínima modificación. Pero bueno, vostedes teñen esa forma de negociar e esa forma de actuar. Oye, moita sorte pola vida indo así. Non somos de outra maneira ou entendémoslo de outra maneira. Son os orzamentos malos para a provincia. Son os orzamentos que non se adaptan á realidade para a provincia e que só están pensados e teledirixidos para sosterse nos gobernos do Partido Socialista os que poden, bueno, e algún xa como pode, e dende onde poda. Moitas gracias, e xa lles digo que vamos a votar en contra dos mesmos argumentos que fai un mes, cando debatemos, dicindo de novo que non son os orzamentos que a provincia necesita e que vostedes tampouco son o goberno que esta provincia necesita. Grazas, señora Meijide. Turno de peche para a señora López. Gracias, presidente. Permítame dicirlle, señora Meijide, que non entendo unha votación en contra dun informe dos técnicos desta casa. Este punto non estamos votando en contra dos orzamentos. Non o entendo, de verdade. Votar en contra dun informe dos técnicos desta casa onde di claramente que a reclamación non era obxecto de negociación. E, ademais, por favor, infórmese do que é nunha mesa de negociación, o que é obxecto de negociación, o que non ten por que ter acordo, simplemente hai que dar conta á mesa. Nunha mesa hai diferentes sindicatos, infórmese tamén daqueles que sí estaban de acordo. Non o entendo, pero bueno, eu tamén tomo
todo o que vostede di. Moitísimas gracias. Grazas, señora Carmela. Pasamos entón á votación. Votos emitidos 25, votos a favor 13, votos en contra 12. Polo tanto, quedan aprobados os orzamentos xerais do ano 2026 da Deputación de Lugo. Pasamos ao punto número 4, que é a proposta relativa á solicitude de cesión gratuita dos paneis do libro conmemorativo do 125 aniversario da banda de música do Concello de Antas de Ulla a favor de dito Concello. Ditame da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Luís Fernández Guitián e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Ten a palabra a señora Porto. Moitas gracias, moi brevemente. Como vostedes poderían comprobar na documentación e seguramente coñecerán, a banda de música de Antas de Ulla ten unha longa traxectoria que xa supera os 125 anos de historia. Con motivo desa conmemoración, dende a Deputación de Lugo, fíxose unha exposición e a publicación dun libro precisamente para recoñecer esa labor e traxectoria musical desta organización senlleira. Agora, dende o Concello de Antas de Ulla, pídese a cesión para o uso e disfrute por parte dos veciños e veciñas do Concello de Antas de Ulla. Moitas gracias. Grazas, señora Porto. Ten a palabra o señor Ameijide. Nada, moi brevemente, simplemente para anunciar o noso voto a favor de unha proposta que evidentemente está absolutamente xustificada e coa que concordamos. Por tanto, xa anuncio simplemente o noso voto a favor. Non sei se alguén quere segundo turno ou pasamos á votación. Pasamos á votación, entón. Votos emitidos 25, apróbase por unanimidade esta proposta. Pasamos ao punto número 5, que é a proposta relativa á solicitude do Concello de Navia de Suarna de cesión gratuita da titularidade dun inmóvel provincial. Dictame da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don Luís Fernández Guitián e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Para defender esta proposta ten a palabra o señor Pablo Rivera. Moi bo día, señor presidente, señoras e señores deputados. É inevitable que para abordar esta proposta de goberno o faga pois dende a humildade, aportando dous datos históricos que creo que merecen toda a atención, especialmente por parte do Partido Popular, porque cando se fala de partidos e de siglas creo que hai que ser respetuosos con todas, non? Máxime cando, aínda que a pesar que vostedes estén a frotar as mans, o Partido Socialista é un partido con 144 anos de historia, que é o piar básico da construción dos avances máis importantes deste país, formado por homes e mulleres valentes, valiosos, e que, entre outras cousas, é o piar tamén do municipalismo. E por iso eu pido un pouquiño de respeto, máxime, noutra lección de historia que humildemente lles dou cando o seu partido foi fundado por un exministro franquista. Dito isto, e falando de municipalismo, me gustaría senalar tamén que vostedes acaban de falar de defender os concellos pequenos, de comprometerse con eles e demais, pois, bueno, eu creo que esta proposta que hoxe traemos aquí, que a cesión gratuita nada máis e nada menos que da Casa Benedicto ao Concello de Navia de Suarna, é unha boa oportunidade para que, cando vostedes falan, demostren que son coherentes. Entendo que será unha gran oportunidade esa cesión ao Concello de Navia de Suarna, porque esta proposta non é nova. Esta proposta
É algo que ven do ano 2005, unha proposta que se asina baixo a presidencia do señor Francisco Cacharro, e xa naquel entón aprobou cederlle a Casa Benedicto, Concello de Navia de Suarna, co obxectivo de mellorar a praza pública. Foi unha decisión que nacía por aquel entón do compromiso coa veciñanza e coa mellora dos espazos públicos. Se no 2005 era unha boa decisión que defendía o Partido Popular, quero entender que van por aí, é dicir, que non hai ningún problema agora. Quero entender que non estamos a inventar nada novo, que non é unha decisión arbitraria, que é unha decisión normal, que estamos a ser coherentes coa historia desta institución. Quero entender que fai uns días que vostedes honraron a memoria de Francisco Cacharro cunha man, supoño que non se opoñerán a unha decisión, especialmente o seu legado que tanto reclaman e reivindican cando lles interesa. E ademais hai outra cousa, acaba de dicilo vostede, estamos apelando a autonomía local, a que os concellos pequenos, Navia ten 971 habitantes, grande non é, teñan a súa capacidade para poder decidir as súas inversións, de decidir o seu futuro, e, polo tanto, esta decisión que toma a Deputación non é unha decisión unilateral, é unha proposta que nos fai o propio Concello de Navia de Suarna para poder darlle continuidade a aquel proxecto. É un espacio público que queren renovar, que queren mellorar, e non é só unha cuestión estética, é unha cuestión que vai a mellorar e vai ser unha nova oportunidade para mellorar a vida económica e social dese municipio, co cal entendo que esta proposta é absolutamente legal, está avalada por informes técnicos, está solicitada por o Concello de Navia, no 2005 a impulsou Francisco Cacharro, entón, pois, todo parece que se o siloxismo aplicámolo, que todo debe ir na liña. Así que creo que facer política non é só falar, sino que hai que demostralo cos feitos. E aquí hai unha gran oportunidade de colaborar con un concello pequeno, nós nos limitamos a cederlle un ben, polo que preguntaron non hai moito, e a darlle autonomía para que sea o Concello, que ninguén mellor que o propio Concello coñece as súas necesidades para poder actuar en beneficio dos veciños e veciñas. A proposta é moi sinxela, exactamente igual que a de 2005. Moitas gracias. Grazas, señor Rivera. Por o grupo do BNG ten a palabra a señora Castro. Perdón, estaba lle dando, sí. Bo día a todos e a todas, a todos os compañeros e compañeras deputadas, asistentes. Tamén quería aproveitar o comezo da miña intervención para felicitarlles as festas e un vindeiro 2026, que entremos ben no 2026. Ben, dende o BNG, despois dun estudo desta proposta, imos votar en contra desta proposta porque a cesión da Casa Benedicto ao Concello de Navia de Suarna implica a súa demolición. Nos últimos tempos houve moita contestación social e cremos que, polo menos, antes de tomar unha decisión tan drástica como é a demolición, habería que facer un estudo do estado do edificio, cun interese patrimonial avalado por diferentes entidades. Despois de facer este estudo, poderíase tomar calquera outra decisión sobre o mesmo e cremos que a Administración responsable e pertinente de facer este estudo debería ser a Xunta de Galiza, que é a máxima responsable de patrimonio e o organismo que lle retirou a protección por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en 2024 sen ningún tipo de xustificación. De feito, é cando menos curioso que a Xunta dedique diferentes orzamentos para restaurar diferentes edificios patrimoniais e eclesiásticos e durante máis dun ano que leva habendo este debate entre a veciñanza, a Xunta de Galiza nin se preocupara por dar unha solución. E incluso cando o señor Amígide visitou en 2024 a Pobra de Navia para falar da Casa Benedicto, afeáballe, de feito, a este goberno provincial non cumprir o acordado no convenio, é dicir, a demolición do mesmo edificio. Para pechar xa, reitero que cremos que pode haber outras opcións antes de demolir o edificio, que pode haber outros pasos para atoparlle diferentes usos culturais. Moitas grazas.
Grazas, señora Castro. Por o Grupo Popular, ten a palabra o señor Ameijide. Pois teño que estar de acordo, señor presidente, teño que estar de acordo no que decía o señor Rivera. O Partido Socialista é un partido histórico, parte da historia do noso país, parte da historia da Constitución, parte da historia, evidentemente, do noso Estado democrático, é un partido realmente necesario no noso país. Un partido que debería estar chamado a ser forte e estar chamado a ser digno, a ser coherente e a ser, bueno, o que era antes. Pero nin a nivel nacional, nin a nivel autonómico, e vemos que a nivel provincial tampouco, están ahora mismo sendo ou estando á altura das siglas que representan. E é unha verdadeira mágoa para todos os españois e tamén para todos os veciños da provincia de Lugo. Tamén yo digo, neso sí que estou de acordo con vostedes. Están nun gran partido, pero non están á altura del. Pero tampouco está quen o preside, non se equivoque. Miren, xustifica o señor Rivera esta decisión di que Cacharro, que o expresidente Paco Cacharro en 2005 xa adoptara este acordo. Evidentemente, eso non é innegable, está aí nos papeles, non o podemos cuestionar. Home, pero entenderá que en 20 anos cambian as cousas un pouco. Bueno, cambian incluso en momentos. Fai un momento había un señor aquí de presidente, agora temos a outro, que decir, as cousas cambian, señor Rivera. E en 20 anos nós tamén temos dereito a escoitar novas necesidades, xurden novas necesidades, escoitar a novas voces, escoitar novos proxectos, escoitar novas ideas, e incluso, fíjense, política tamén é cambiar de opinión cando se lle presenta unha xustificación adecuada. Falábamos antes de negociar, eso é negociar. Sentarse nunha mesa e cando che convencen de que o mellor pode haber outra salida, outra alternativa, pois decir, pois, oye, pois o mellor é interesante valorar. E iso é un pouco o que hai hoxe aquí. Pero saben o que non se debe facer en política, señor Rivera? Mentir. Mentir. Porque vostede firmou un escrito oficial en resposta á asociación da plataforma Casa Benedicto o 28 de xullo de 2025, no que lles decía literalmente que a día de hoxe a Casa Benedicto é titularidade do Concello de Navia de Suarna de acordo co convenio asinado. É que minte, pero minte ademais de forma certificada. Porque, home, en xullo non podía ser de Navia cando hoxe, aquí e agora están propoñendo a este pleno a cesión da mesma. Por tanto, minte. É como dun mentiroso, con papeles, non é unha acusación baladí, sino que con papeles pouco se pode esperar, pois evidentemente pouco podemos confiar. Pouco máis lle teño que decir ao señor Rivera, despois de ver a seriedade que ten nos seus escritos oficiales e, sobre todo, o respeto pola verdade. Dito isto, dende o Partido Popular, evidentemente, en todo este tempo, pois escoitamos a ciudadanía, gustanos facelo. Reunímonos con asociacións, escoitamos os veciños, escoitamos os nosos compañeiros no territorio, concretamente o Grupo Municipal ali en Navia, e alertáronnos da realidade de que hai un sentir popular en Navia que quere que, de algún xeito, se estude a posibilidade de ver que facer con ese inmoble. E nós, desde aquí, humildemente, creemos que é momento de escoitalo, que é momento de analizar alternativas para ese inmoble, que agora todavía non é demasiado tarde para impedir esa demolición, e ver que se pode facer con ese edificio emblemático no Concello de Navia. Por tanto, sí que lle corrixo unha cousa, se me permite, a deputada do BNG, non se retirou a catalogación sen xustificación, sino a petición do Concello. Simplemente esa puntualización non é verdade. A Xunta non retira catalogacións por gusto, senón porque o pediu o Concello e o xustificou adecuadamente. Pero, bueno, quitando esa leve puntualización, se lles parece ben, nos vamos a tamén se lles parece ben, ou senón tamén, evidentemente, pero evidentemente nos creemos que si é xusto pararnos hoxe a pensar que pode facer a Diputación Provincial con ese inmoble. Queremos que hoxe é xusto pararse a pensar o que significa ese inmoble para o Concello de Navia e a imaxe icónica que é ese inmoble na Plaza de Navia e escoitar que propostas de actuación ou que se pode facer co mesmo. Por tanto, nós, cando falamos coa asociación que defende este inmoble, cando falamos cos veciños de Navia, fixéronos esa reflexión, pedíronos tempo, pedíronos reflexión, pedíronos estudiar alternativas. Planteámoslo xa hai unhas semanas, hai uns meses neste salón de plenos e hoxe somos coherentes co que planteamos hai unhas semanas ou hai uns meses, como digo aquí, e vamos a votar en contra tamén, porque entendemos que
é mellor pararse a pensar que vamos a facer con el. Por tanto, aplaudo esa postura do Bloque Nacionalista Galego e xa lle digo que nós tamén vamos a adoptar a mesma. Grazas, señora Meijide. Ten a palabra para o segundo turno o señor Rivera. Mire, señora Meijide, xa yo digo así de claro, ten un problema de comprensión lectora. E parece mentira que despois de, xa lle dixo, máis ou menos o tempo que leva vostede en política, non sea capaz de comprender un escrito que non ten ni media carilla. Evidentemente, aí se pon que a titularidade do Concello de Navia porque había serias dudas de legalidade naquel momento da vixencia do convenio, señora Meijide, non se entera de nada. En 20 anos cámbianse de opinión, pero vostede cambiou de opinión en menos de 9 meses. Mire, eu sempre lle falo con datos verídicos, vostede dice mentira, pero nunca concreta. Esta fotiño, sale vostede de espaldas, aí con chalecazo increíble, este non sei se é do Xacobeo, sale o señor Núñez, e sale este non sei quen é o do medio. Non sei, bueno, cacharro non é. Decían nunha nota de prensa, vou ler literal, porque eu sempre lle falo con datos, a diferencia do que fai vostede. Ainda ten ano e medio para aprender, vai aprendendo. Vostedes afeaban ao bipartito provincial que nada fixeron por cumprir co acordado co convenio, no que se expresaba a necesidade de derrubar a casa, de 3 pisos de altura nunha superficie de pouco máis de 30 metros cadrados para eliminar o tapón que supón o lugar e así ampliar este espazo. Pois non sei, señora Meijide, por eso incidín tanto ao principio, o legado do señor Cacharro quedou atrás. Hoy tengo unos principios, mañana tengo outros, me reúno cando me convén, o dixo vostede na propia intervención, según me convén, pois claro, home, non é según conveña, porque iso é oportunismo político, claro, que é o que vostede fai. A verdade é que a súa postura nesto era tan previsible que ven sendo habitual o seu posicionamento, honran a memoria de Cacharro hai unhas semanas, agora opóñense as súas decisións, descatalogan un edificio e non fan nada, non dan un só euro, podían haber feito antes de descatalogalo, habían podido, segundo arreglan igrexas, podían haber arreglado este edificio que, segundo vostede, ahora é emblemático. Repítolle, hai 9 meses había que tiralo. E que me corrixa alguén, se isto non é verdade. Cambiaron de opinión en 8 meses porque supoño que o seu voceiro ali lles diría: a mí non me gusta a xente que cambia de opinión. Eso é non ter principios, eso non é ter coherencia, eso non é digno dunha institución como esta. Moitas gracias. Grazas, señor Rivera. Ten o segundo turno de palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Ben, dixo señora Meijide, política tamén é cambiar de opinión. Eu creo que a política é chegar a acordos. Segundo estamos aquí, decía que vostede que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia lle retirou a protección porque o pediu o Concello. Ben, pois agora mesmo, a mí o que me gustaría pedirlles aquí é que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural volva a incluir a Casa Benedicto e teña unha protección catalogada para impedir novos intentos de derrubar a mesma. E eu creo que xa que estamos aquí, estamos nun momento de chegar a acordos e de boa vontade, eu tamén creo que a Xunta de Galicia podería seguir mostrando a súa boa vontade cun convenio para poder amañar a Casa Benedicto e darlle usos culturais, que é o que precisa realmente o Concello de Navia, e así o poñen por escrito as asociacións que precisan un local onde reunirse, un local que actualmente non teñen. Eu creo que é o momento e, por agora, máis nada, moitas grazas. Grazas, señora Castro. Segundo turno de palabra para a señora Meijide. Señor Rivera, non sei se está vostede hoxe en condición de dar carnés de dignidade. Pero, bueno, cada quen se arroga coas competencias e ca legitimidade que quere. Eu creo que non, pero, bueno, a dignidade súa xa a conocemos. Non digo a súa personal, digo como partido, que eu
personalmente con vostede, non teño para nada ningún tipo de problema. Fala do legado de Cacharro. Evidentemente, o legado de Cacharro non é que estemos orgullosos nós, é que está orgullosa a provincia. Dígolle máis, vostedes levan 2 décadas vivindo do legado de Cacharro. Levan 2 décadas vivindo do legado de Cacharro, porque a Cacharro débeselle a rede de estradas provinciais, os paseos fluviais, a universidade nesta cidade, o impulso a Ribeira Sacra, a rede de embarcadoiros, as zonas verdes, é dicir, atreveríame a dicir, todo o ben feito, todo o que realmente chama a atención desta provincia, feito pola Diputación, se lle debe a Cacharro. Sí, sí. Pero dito isto, evidentemente, despois de 20 anos, despois de falar cos veciños, é lícito que nun contexto distinto, nunha situación distinta, 2 décadas despois, podamos modificar a opinión nun aspecto concreto. E máis, en 9 meses podemos modificar a opinión, porque nestes 9 meses falamos e volvemos a falar con o noso grupo municipal. Levantouse unha realidade nova nese concello, unhas necesidades novas nese concello, un sentimento de protección por ese inmoble novos nese concello. E, evidentemente, nós creemos que hai que respetar a identidade territorial e o que piden precisamente os cidadáns dese concello. E despois decidan, que non hai ningún problema. Vostedes gobernan ali, fagan o que boamente queiran, pero nós aquí e hoxe creemos que é momento de parar e pararse a pensar. Evidentemente, iso é política, señor Rivera. Parar cando hai que parar, meditar e ver que vamos a facer con ese inmoble. Por tanto, esa é a postura que temos. Non hai ningún tipo de problema en recoñecela. Oigan, o problema terano vostedes, porque vostedes son os que cambian de opinión. Vostede dice, fala de dignidade, pero, oiga, dice que teño que aprender, pero que vou aprender de vostede? Fálame de comprensión lectora. Mire, vou ler a ver se vostede ten comprensión auditiva, porque eu lectora teño bastante. A día de hoxe, a Casa Benedito é titularidade do Concello de Navia de Suarna. Isto pono vostede. Isto escribe vostede. En consecuencia, para calquera trámite ou proposta relativa a Casa Benedito deberán dirixirse directamente ao Concello de Navia. Pero que este dice vostede? Señor Rivera, sin paliativos e con todas as letras, é un mentiroso. Mentiroso, porque lles dixo en julio que era a titularidade do Concello de Navia, aquí, hoxe e agora, se demostra que é da Diputación Provincial. Mentiulles a cara e mentiulles por escrito. Grazas, señora Meijide. Ten o turno de peche o señor Rivera. A ver, sigue tendo comprensión lectora deficiente. Xa lle dixen algunha vez que non era o lápiz máis afilado do estuche. Por aquel momento existía un convenio que estaba en vigor e se ese convenio 2005 estaba en vigor do señor Cacharro, evidentemente a titularidade era do Concello de Navia. Entonces, eu non minto. Volvolle a repetir que vostede non é o lápiz máis afilado do estuche. É moi fácil. E volvo a repetirlle, eu sonlle moi digno, estou moi orgulloso de pertencer ao Partido Socialista. Volvo a repetirlo, o partido que marcou o futuro deste país. E o vai a seguir marcando, por moito que lle pese. E vostede non é que cambie de opinión, non é que cambien de opinión, é que non teñen palabra, nin teñen coherencia, nin teñen absolutamente nada. Dicen de respetar os concellos pequenos e agora o que están facendo é impedindo. E si, comentar só unha cousa, en relación ao que dixo o Bloque Nacionalista Galego, desgraciadamente, a Xunta non vai dar un peso porque non a deu en 20 anos e non a vai a dar agora. O sea, vostedes o que van facer é deixalo caer para obter un rédito político. Ben, pasamos á votación. Estaba co micro apagado, non sei se me escoitou. Sí. Ben, pasamos ao punto número 6 da orde do día, moción do Grupo Provincial Popular para reprobar a José Tomé e exixir a súa inmediata renuncia como deputado provincial e alcalde de Monforte. Ditame da comisión.
Comisión informativa por maioría, coa abstención do señor presidente en funcións do José Tomé Roca, dos señores diputados e diputadas don María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e don Pablo Rivera Capón, representantes do Grupo Provincial Socialista, acorda informar favorablemente a moción presentada e levar ao pleno para a súa aprobación se procede. Ten a palabra o señor Ameijide para defender esta moción. Ahora, moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, desde este grupo queremos trasladar todo o noso apoio ás mulleres que son vítimas de calquera tipo de acoso ou agresión sexual e moi concretamente as mulleres que presuntamente foron vítimas do acoso sexual do que ata hai uns instantes ostentaba a presidencia desta institución. Hoxe estamos aquí para reprobar a conducta de quen se aferra ao cargo, de quen se aferra a moqueta e o sillón para seguir aquí en primeira línea. Hoxe estamos aquí para reprobar a quenes tentaron tapar todo tamén. E podémoslo dicir alto e claro, con nomes e apelidos. José Tomé Roca, acusado presuntamente de acosos sexuais a varias mulleres, de tocamentos, insinuacións, mensaxes inapropiadas e ata de ofrecer postos de traballo en administracións públicas a cambio de postos de traballo a cambio de sexo. A Pilar García Porto, deputada provincial, que, según tivemos coñecemento nos medios de comunicación, era perfectamente coñecedora e encubridora da situación. O mesmo que Lara Méndez López, deputada autonómica, número 2 do PSDG, e o líder do socialismo galego, José Ramón Gómez Besteiro, que decidiron tamén ocultar, e cando tocou escoller entre defender e axudar as vítimas ou tapar as conductas, cando menos reprochables e reprobables dun compañeiro, preferiron tapalas. Insisto, hoxe hai que reprobar a unha persona que se presentou ante esta institución a decir que viña a traer a normalidade e a dignificar a política. E nada máis lonxe da realidade. Nada máis lonxe da realidade, porque o que se autodefinía como digno foi o protagonista do maior escándalo que se recorda nesta institución. E entendemos que hoxe é máis necesario que nunca reprobar desde esta institución e decir que non vamos en ningún momento a sentir ningún tipo de orgullo de quen comete este tipo de delitos presuntamente e de quen os tapa. No PSDG cambiaron hasta 4 veces de versión. Primeiro decían que non sabían absolutamente nada, escoitamos os audios nos medios de comunicación. Despois dixeron que, que era todo mentira e que se iba a aclarar. Despois exixiron a dimisión horas despois. Dixeron que sí que tiña que irse o presidente da Diputación, pero que acababan de recibir a denuncia por unha canle interna. E despois, a cuarta versión, chegou do secretario xeral do socialismo galego dicindo que facía meses que o sabían, que se reuniran en varias ocasións coas víctimas, coas persoas directamente conectadas coas víctimas, e, ademais, o propio secretario xeral do PSOE condenou públicamente o señor Tomé definindo como o acosador. El decía que el non tiña que dimitir, que o que tiña que dimitir é o acosador. E isto non o digo eu, dio o secretario xeral do Partido Socialista. Palabras textuais. Por tanto, é urxente reprobar a conducta do líder do socialismo, da número 2 do partido, muller, activa feminista, que cando chegou a hora de verdade escolleu tapar todo. E tamén reprobar a quen teño sentado xusto fronte de min, tanto a José Tomé, presunto acosador, como a Pilar García Porto, que sabía todo e non fixo absolutamente nada. Temos os mensaxes por aquí perfectamente definidos, polo menos son os que trascenderon nos medios de comunicación. Por tanto, presunto acosador, presunta encubridora, deben ser reprobados hoxe, aquí e agora. Apelo ao Partido Socialista, porque creo que neste salón de plenos debería tamén haber algún do Partido Socialista que defenda todavía os ideais do feminismo, que defenda todavía os ideais do socialismo e que teña certa coherencia. Algún mostrouno durante estes días. O señor alcalde de Castroverde negouse a sentarse na mesa con quen se lle estaba exixindo o posto e por coherencia non se sentaba con el. Témonos que dicir aquí tamén o Bloque Nacionalista Galego, que permitiu 20 días de disparates, 20 días de agonía, 20 días de quen non se sabía ou non se soupo apartar, despois dunha conducta absolutamente reprochable. Déixense de paripés e de voltas. Vostedes puxeron ao señor Tomé, certo que naquele momento non pasaba absolutamente nada, puxeron a quen o encubría, pero ahora teñen na man decidir.
decidir entre estas dúas persoas. Algúns compañeros seus, nunha situación moi similar, recordo no Concello de Lugo, exixiron o apartar fulminantemente dos postos orgánicos, dos postos públicos, dos postos de representación dos ciudadanos a cambio de poder continuar nas negociacións. Eu creo que por coherencia deberían facer exactamente o mismo que xa fixo o BNG noutros momentos. Porque senón, vostedes hoxe demostrarían que están dispostos a renunciar a absolutamente todos os seus principios a cambio de seguir pisando moqueta. Por tanto, a pregunta é moi simple. Van a aceptar o voto, o apoio e a negociación do señor Tomé e da señora Pilar García Porto? Nos ímolo reprobar. Grazas, señora Meijide. Ten o turno de palabra por o Grupo Socialista a señora Porto. Gracias de novo, señor presidente. Primeiro, quero amosar todo o meu apoio, así como do meu grupo, e tamén a solidaridade con calquera persoa víctima de acoso, con independencia de quen sexa esa persoa e con independencia de quen sexa a persoa que provoque a acusación. Polo tanto, señora Meijide, primeiro respeto. Non o amosan, utilizan as víctimas. Fixérono no pasado. Nos acabamos de presentar unha emenda na que pedimos precisamente isto, igualdade no tratamento dos presuntos acosadores, dos acosadores, das presuntas víctimas e das víctimas, cousa que non fai o Partido Popular. E sabe por que o facemos, señora Meijide? Porque o acoso e a denuncia non militan nos partidos políticos. Están na nosa sociedade, padecémolos, as mulleres e algúns homes, no día a día. O acoso e a denuncia non teñen a exclusividade de ningún partido político. Pero o Partido Socialista, o meu partido do que tan orgullosa me sinto, si ten a exclusividade de protexer a víctima, cousa que non fai o Partido Popular, e tamén de protexer o seu anonimato, cousa que non fai o Partido Popular. A exclusividade de ter un espazo aberto ás denuncias, protexendo e preservando o anonimato das presuntas víctimas, perténcelle ao Partido Socialista. O Partido Popular non o ten. E mire, señora Meijide, digo eu que vostede, que nos apremia tanto, igual chega un pouco tarde con esta moción. Voulle dicir por qué. Porque, claro, vostede rexistrou no día 18, 10 días despois de que saíran esas cuestións nun programa de televisión, de que se difundira esa noticia do presunto caso de acoso. 10 días despois, señora Meijide. Claro, o Partido Socialista, 10 días despois, tiña o traballo feito. Sabe, señora Meijide? Cando vostede presenta a moción, todo o mundo, todos os medios de comunicación, toda a sociedade eran coñecedores de que o Partido Socialista xa fixera o traballo. Un traballo que se fixo sin ocultar absolutamente nada. Ata 4 reunións se mantiveron coa presunta denunciante. Ata 4. No meu caso, 2. 2 para escoitar, que é a miña obligación. 2 para animar a denunciar a quen pode facelo, que é a víctima, señora Meijide, que é a víctima. 2 reunións para preservar o seu anonimato, señora Meijide, que é unha obligación, E no total da organización, 4 reunións se mantiveron. Tamén 2 co presunto acosador, para ver se éramos capaces de dirimir os feitos. A Executiva Provincial, da que o señor José Tomé Roca era secretario xeral, foi sustituída por unha xestora neses 10 días no que vostede non foi capaz de reaccionar nin de facer nada. E o Partido Socialista na provincia de Lugo está funcionando con absoluta normalidade, señora Meijide. Polo tanto, eu creo que, como noutras ocasións, a súa vagancia o leva a chegar tarde. Gustalle máis o Instagram e dedicarnos minutos nas redes sociais que traballar. Eso é verdade. Pero, bueno, minte vostede cando di que se ocultaron presuntos feitos delictivos. Non é verdade. Non se ocultaron presuntos feitos delictivos, señora Meijide. A nosa obligación é protexer a víctima. E voulle decir máis. Hasta que o asunto se fixo público, non se puido actuar. Cando o asunto se fixo público, en cuestións de horas, o señor José Tomé abandonou os cargos orgánicos, renunciou á presidencia da Diputación e está suspendido de militancia no Partido Socialista. En horas, señora Meijide, tardou vostede 10 días en presentar
unha moción, señora Meijide. E fixemos o correcto, e voulle dicir por qué. Porque non compartimos co Partido Popular a manipulación e o uso do feminismo. Non o compartimos, non, señora Meijide. Non compartimos a utilización das víctimas, non a compartimos, señora Meijide. E, sobre todo, respetamos tamén a presunción de inocencia. Xa lle dixen que debía utilizar máis a palabra presunta, que se lle olvida moitas veces. Cando esa persoa se dirixiu ao Partido Socialista falando en representación ou ostentando esa representación de outras, foi animada a denunciar. E voulle dicir máis. Fixemos o correcto porque, ademais, hai que saber a nivel legal en que termos nos movemos. E, segundo o Código Penal, a víctima debe de estar de acordo na denuncia. Pero non só iso, segundo o artigo 191, no caso concreto de acoso sexual, é precisa a denuncia da persoa agraviada, do seu representante legal ou unha querela do Ministerio Fiscal. E ninguna desas situacións se cumplía e que saibamos non se cumple. Moitas gracias, disculpe. Nada. Ten o turno de palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Eu tamén quero comezar a miña intervención amosando o compromiso absoluto do Bloque Nacionalista Galego contra calquera tipo de violencia machista. Tolerancia cero, veña de onde veña e exerza quen a exerza. E con respecto ás víctimas, que teñan claro que sempre imos estar do seu lado, sen utilizalas, sempre apoiándoas. Dende o Bloque Nacionalista Galego, dende o día 10 de decembro, menos de 12 horas despois do coñecemento por parte dos medios de comunicación das acusacións de suposto acoso, manifestamos a nosa repulsa contra os feitos e manifestamos que José Tomé tiña que dimitir ou abandonaríamos o goberno. Actuamos con contundencia dende o primeiro minuto e posteriormente tamén fomos claros con o noso posicionamento. Creemos firmemente que o PSOE lle ten que pedir acta a José Tomé e que deixe os seus cargos políticos. E así o transmitimos en todo momento. E por iso imos votar a favor da reprobación, porque creemos que este tipo de comportamentos precisan ter consecuencias políticas e demostrar tolerancia cero con respecto a calquera violencia. Pero o que temos que facer agora é falar do verdadeiro obxectivo desta moción. E non é manifestar a reprobación a José Tomé nin apoiar as víctimas. O obxectivo desta moción é a utilización das denuncias de presunto acoso para chegar ao Goberno da Deputación de Lugo, nun claro exercicio de carroñerismo político. De feito, o propio día 10 o PP nin pedía explicacións, nin pedía dimisión, pedía que se tomaran medidas disciplinarias e pedía explicacións. Foi a partir dese fin de semana, o día 12, cando empezou a medrar esa idea carroñera de que podían chegar ao Goberno da Deputación a causa destes feitos deleznables. E iso é outra mostra do que lle importa ao PP. Chegar ao poder sexa como sexa, así que leccións de ética do PP, ningunha. Hoxe imos falar da falta de coherencia, da hipocresía do Partido Popular, que nin siquiera consideran, para empezar, que as mulleres do seu partido son suficientemente boas como para exercer un cargo de deputada provincial. Tanto lle importan as vítimas que hoxe é a primeira vez que lle escoito ao señora Meijide falar delas, porque en todas as declaracións que estivo facendo estes días, e son moitas, só falaba do que íbamos facer o BNG. Que o PP se erixa como guardián de ética ao presentar esta moción é un acto de hipocresía, xa que non actuaron en casos igual de graves que lle afectaron ao seu partido. O caso Baltar, o caso Villares, aquí unha aperta entre Baltar e Feijóo. Dirá, o igual que dixo no pleno do Concello de Lugo, que non entra a analizar casos arquivados, pero o que temos que analizar é o comportamento ético do seu partido. Ese partido que se erixe dono da moralidade deste salón de plenos, cando eran vostedes mesmos, moitos alcaldes e concelleiros que estaban ostentando un cargo político cando en 2015 saíron os audios onde se pode escoitar a Baltar prometer emprego público a cambio de favores sexuais. Tamén podemos escoitar a Feijóo durante 2 anos defendendo a capa e espada a Baltar e incluso cargando contra a denunciante, cargando contra a presunta víctima. Onde estaba o apoio ás víctimas? Onde estaba a ética do PP cando permitiron que Baltar fora elixido líder provincial do partido? Onde estaban as consecuencias políticas nese momento, señora Meijide? Onde estaba o PP ca súa moral cando se ausentaron os deputados do Pleno da Deputación de Ourense para non votar unha moción reprobando o señor Baltar? Cando o señor Baltar dixo despois que era algo estritamente persoal, pero que o persoal é político e máis cando é calquera tipo de violencia exercida contra unha muller por un cargo político. O PP pechou filas con Baltar. Xa militaba vostede, señora Meijide. Que lle pareceu esta forma incoherente de actuar? Non houbo consecuencias políticas e máis, premiaron a Baltar cun retiro dourado no Senado. Leccións de moralidade do PP, ningunha.
O que temos que poñer en valor neste caso é a sucesión de denuncias contra violencias machistas e que precisamente as haxa, e que as mulleres se atrevan a dar o paso a denunciar presuntos casos de acoso, xa que noutras épocas sería impensable. E iso é grazas ao movemento feminista, un movemento profundamente despreciado polo PP e grazas ao cal poñemos as violencias no centro da política e damos esas vítimas voz. Feminismo para avanzar. E non confundan a política con partidismo, porque cada vez que falamos de temas delicados dicen que non queren politizar. Unha cousa é facer política, que é o que facemos todos, e outra cousa é facer partidismo, que é o que fan vostedes. Na súa moción din que non reprobar a José Tomé corre o risco, e isto é entre aspas, corre o risco de contribuir negativamente á loita contra a violencia de xénero, xa que implica rebaixar a gravidade de presuntas agresións e supón unha intolerable falta de respeto a todas as mulleres. Concordo con este parágrafo, pero que despois as súas accións, cando hai casos deste tipo dentro do PP, son diametralmente opostas. Nos o que lles pedimos hoxe é coherencia. Nos xa dixemos que vamos votar a favor desta reprobación porque ten que haber consecuencias. O que lles pedimos é o mesmo comportamento cando hai dentro do seu partido o mesmo tipo de casos. Así que leccións de feminismo por parte do PP, ningunha. Grazas. Grazas, señora Castro. Ten o segundo turno de palabra o señora Meijide. Señora Castro, se lle parece non vamos a irnos a 10 anos atrás e evidentemente concordo que a coherencia debe ser para todos, por suposto, pero vamos a ir aquí e agora, porque na súa propia mesa, a uns poucos postos á súa dereita, están as dúas persoas das que falamos. Entonces, non hai que moverse de provincia, non hai que moverse no tempo, anos atrás, simplemente hai que pensar en aquí e hoxe o que queremos facer, decir e, sobre todo, no respeto que vamos a ter pola coherencia todos e cada un de nós neste salón de plenos. Decía a deputada Pilar García Porto que había que ter respeto polas víctimas. E o Gallao tuvera porque, evidentemente, recoñeceu que foi era a que falou coa víctima, recoñeceu que foi ela a que tiña coñecemento, entre outros compañeros do Partido Socialista, que non fixeron absolutamente nada. Así protexen as víctimas nestes casos. E non fixo nada hasta que se fixo público. Dixo perfectamente. Ata que se fixo público non fixeron absolutamente nada. Dicen, pregúntome por que dixo públicamente que non coñecía nada no caso, cando ahora está recoñecendo que sí que o sabía, que se reunira 4 ocasións coa presunta víctima. Por que non fixeron nada? Esperaron que se fixera público, cando non lles quedou máis remedio que actuar, cando non lles quedou máis remedio acosados, evidentemente, pola opinión pública. Dicen que o PSOE ten o traballo feito, que nos chegamos tarde. Oiga, nos chegamos cando convocaron o pleno. Como comprenderán, se non hai pleno non podemos debatir, porque vostedes quixeron alongar o inevitable ata o día de hoxe. Dicen que teñen o traballo feito, pero eu vexo o señor Tomé sentado á súa dereita, tentando presidir dende a sombra a Diputación Provincial de Lugo. Eu vexo o señor Tomé sentado todavía na alcaldía de Monforte, posto ali polos concelleiros do Partido Socialista, porque non se foron, como el anunciou, para o grupo mixto, para o grupo de non adscritos. Non, sigue sendo o Partido Socialista quen o mantén nas institucións. E eu pregúntolle, e volvo de novo, e agradezo ese apoio a esta moción do BNG, pero eu fago unha reflexión. Esta institución hoxe quedou manchada polos feitos que aconteceron. Manchada, concretamente, por 2 persoas. E a única forma de de limpar esta institución é eliminar quen mancha a institución. E se vostedes queren chegar a acordo co Partido Socialista, a min pareceme estupendo, pero sexan coherentes. Non poderán chegar a ningún acordo, evidentemente, con persoas marcadas deste xeito, manchadas deste xeito, porque calquera acordo, negociación, pacto, convenio ou goberno, o que cheguen, é un goberno manchado. Calquera acordo que cheguen é un acordo manchado. E se está manchado o acordo, están manchados vostedes. E eu creo que vostedes deberían ser algo máis coherentes. Ou eso é que lle queren vender a xente. Gustaríame saber como lle van a decir as mulleres, os homes do BNG, aos seus votantes, que van a formar parte dun goberno manchado, apoiado por persoas absolutamente manchadas. Ten o segundo turno de palabra a señora Porto. Minte máis que fala, reitérase, porque lle parece que decidiu moitas veces vai a conseguir convencer. Miren, non minta máis. Eu vou repetir por última vez. A persoa presunta denunciante foi atendida suficientemente polo Partido Socialista, protexendo a identidade da víctima. E no momento en que iso foi público,
No momento en que iso foi público, actuouse con rapidez e contundencia. Hoxe José Tomé non é presidente da Diputación e non é militante do Partido Socialista. Se elevamos isto á Xunta de Galicia, teríamos que eliminar a Rueda, porque ocultou a imputación dun conselleiro durante 3 meses por presunto delito de abuso sexual, señora Meijide. Deixen de utilizar a doble vara de medir e abandonen a hipocresía. Non utilicen as víctimas, non utilicen un feminismo no que non creen nin creron nunca. Mire, señora Meijide, nós nunca puxemos o foco nas víctimas. No caso do conselleiro, vostedes sinalaron a presunta víctima. Nós protexémolas e habilitamos canles no noso partido. Eu sei que a vostede lle van a gloria moito máis a dedicarnos minutos no Instagram, pero eu, que non son tan proclive a exhibirme nas redes sociais, prefiro traballar e estou tan tranquila e tan segura de ter feito máis incluso do que me correspondía que non me tembla a man cando falo con vostede, señora Meijide. E mire, cóllese antes a un mentireiro con coxo e co tempo, fíxese ben no que lle vou a decir, co tempo saberemos que sabía cada quen, dun lado e do outro. Co tempo saberémolo. E con canto tempo de antelación se sabían según que cousas que se iban a trasladar posteriormente aos medios de comunicación. Saberémolo, señora Meijide, non teña ninguna dúbida. Saberémolo. E mire, somos radicalmente diferentes. Para mostrar un botón, ninguna muller na súa bancada, non un mes, nin 2 mandatos, nos que non houbo ninguna muller. Neso somos radicalmente diferentes, pero somos radicalmente diferentes en moitas máis cuestións, porque Rueda ocultou que o conselleiro Alfonso Villares estaba imputado por presunta agresión sexual durante 3 meses e sabíao, Rueda o sabíao. Somos radicalmente diferentes. Tomé está fora do Partido Socialista, José Manuel Baltar é senador en Madrid. Somos radicalmente diferentes. Candia é premiada por levar anónimos á xusticia para mandar a Besteiro para casa, e neso tamén somos radicalmente diferentes. Así que eu síntome, vou non decir alto e claro aquí, profundamente feminista, son socialista porque precisamente milito neste partido para loitar contra persoas e organizacións como a súa, como o Partido Popular, que fan un uso instrumentalista do feminismo en favor única, exclusivamente, dos seus intereses partidistas, empezando xa a poñerse vostede un pouco colorado, señora Meijide. Grazas, señora Porto. Ten o segundo turno de palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Dicía o señora Meijide que non hai que moverse de anos, non hai que moverse da provincia. É certo, podemos falar do caso de Villares, que sucedeu hai 6 meses. Mire, nós temos moi claro o que pedimos e fomos contundentes desde un primeiro momento. Dixemos que non íbamos a estar nun goberno con José Tomé e non estamos. José Tomé está fora do goberno desta institución. Dende o primeiro minuto fomos contundentes. Pero vostedes, o que dicía a compañera Pilar Porto, o que dicimos nós, é que non son igual de contundentes cando son este tipo de casos dentro do seu partido político. Se piden coherencia, teñen que tela vostedes tamén. De feito, o conselleiro Villares, a quen eu non xulgo, xulga a xustiza, eu o que xulgo o seu comportamento como partido político e o seu comportamento é profundamente deleznable, xa que, se lles importan tanto as víctimas, por que vetaron no Parlamento galego unha mostra de solidariedade unánime coa muller que denunciou a Alfonso Villares? Conteste, por favor. Por que non apoian as víctimas? Por que desde os seus círculos saiu o nome desta persoa? Pois porque querían poñer o foco en que esta persoa tiña certa notoriedade, en vez de poñer o foco en que vostedes estiveron encubrindo a Alfonso Villares durante 3 ou 4 meses dentro da Xunta. Deberíamos meter no texto da súa moción a Alfonso Rueda como encubridor? Está o goberno da Xunta manchada porque Alfonso Rueda e o resto de conselleiros que se sentaban con Alfonso Villares encubriron durante estes meses. E entón, se estamos de acordo en que o goberno da Diputación está manchado porque José Tomé formou parte del, tamén estará manchado o goberno de Rueda. Non cree, señora Meijide? Eu creo que as vítimas hai que apoialas e non silencialas.
E por iso non creo que vostedes teñan que criticar o BNG por nada, porque dende o primeiro minuto fomos contundentes. E tal como pasou con Baltar, cando se fixo pública a investigación, dixeron que isto respondía á vida privada de Villares. Dende cando un cargo público de primeiro nivel pode esconderse detrás dunha excusa tan peregrina? Que clase de exemplaridade existe no PP? Vostedes o que fixeron é categorizar as vítimas. Hai vítimas boas e vítimas malas. E cando son vítimas que son presuntas vítimas de cargos políticos do PP, piden cabeza. Perdón, piden vostedes cabezas cando son dos outros, pero cando é exercicio polos seus, exixen silencio, din que pertence á esfera persoal e finalmente danlles un premio. E despois de asumir todo isto dentro do seu partido, señora Meijide, ven exixir o BNG. Exixencias dun PP que recorta máis dun millón de orzamento contra a violencia machista, que elimina a materia de igualdade da educación secundaria, que privatiza centros de crise 24 horas e que nega ano tras ano unha subida de orzamento para os centros de información á muller. Dende o BNG non imos tolerar ningunha exixencia dun PP o que non lle importa nada a violencia machista e que só utiliza a estas vítimas para facer un exercicio esperpéntico de carroñerismo político. Que quede claro que nós non lle pedimos o voto ao señor José Tomé. Nós pedimos ao PSOE que exixan acta de diputado. Grazas. Grazas. Ten o turno de peche o señora Meijide. Permítame, señora Castro, que non perda ningún minuto en falar dun caso que xa está arquivado pola Xustiza e, por certo, dun señor que se foi en canto se lle comunicou a citación, se foi para casa a defenderse dende como calquera outro cidadán. Aquí agora temos a dúas personas, déixeme, perdone, sin interrumpir, aquí agora temos a dúas personas acusadas de estar inmersas nun escándalo de acoso sexual. Por tanto, a propia deputada do Partido Socialista dixo que actuamos no momento que foi público. Se non chega a ser público, non actuaba o Partido Socialista. E iso é o que queda absolutamente claro dentro do Partido Socialista. E o BNG hoxe ten que dicirnos alto e claro se vai a negociar, pactar ou chegar a acordos ou depender do voto de quen era un presunto acosador e de quen tapou todo e que hoxe recoñeceu ante estes micrófonos que se non se chega a facer público non actuaban. Isto é o que temos hoxe neste salón de plenos. Dúas persoas que están inmersas nun caso e que unha delas ademais recoñeceu que se non fora público o señor Tomé seguiría de presidente desta institución, como por certo segue. Ben, hai unha emenda presentada por o Grupo Socialista, non aceptan. Ben, señora Meijide, eu creo que, como lle decía antes, leccións o BNG ningunha. Eu creo que quedou claro a postura dos grupos e creo que tamén quedou contundente dúas mulleres defendendo o feminismo contra un grupo de só homes, pois tamén é unha fotografía complexa para o Partido Popular. En todo caso, imos pasar á votación desta iniciativa do Grupo Popular. Grazas. Votos emitidos 25, a favor 15, en contra 10, polo tanto queda aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 7, que é dación de conta do acordo da Xunta de Goberno de data 28 de 11 de 2025 relativa á modificación, sustitución de investimentos incluídos no Plan de Diputación 2025 do Concello de Vilalba. Punto número 8, dación de conta do informe definitivo da Auditoría de Sistemas Anual de 2024 de verificación do cumprimento das condicións de funcionamento do rexistro contable de facturas. Punto número 9, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de novembro de 2025. Comunicacións da Presidencia non hai, rogos e preguntas non consta que xa presentados neste momento, polo tanto, pois damos por finalizado este pleno desexando a todas as deputadas e deputados e veciños e veciñas desta provincia un próspero ano 2026. Moitas grazas.